A Confraría de Rianxo obrigada a aplicar un ERTE debido á baixada considerable de ingresos pola alta mortalidade do marisco. A medida afectará a un total de 5 traballadores, 3 administrativos e 2 operarios de lonxa. A situación a día de hoxe é catastrófica para os máis de 300 mariscadores cos que conta este pósito. Que tal, saúdos? O marisqueo AP permanece pechado e o de a flote ten solicitado o cese de actividade. Dentro duns instantes falamos da situación que atravesa o sector do mar. Antes, titulares. Malestar en Noia por un novo episodio de turbidez da auga que chega aos fogares a través da rede de abastecemento municipal. Detrás do problema está un novo vertido que se produce preto do punto de captación do río San Xusto e os arrastres de terras a consecuencia das chuvias. Dende o Concello piden cautela no consumo da auga. A mellora do vial entre Baión e András en Vilanova supera un investimento de case 1 millón de euros. O presidente da Deputación presentou á veciñanza da zona o proxecto para construir na estrada EP 9701 unha senda peonil e mellorar o pavimento e servizos desta vía. Unha actuación, apuntou Luís López, que supón tamén resolver unha demanda histórica co municipio. O Concello da Pobra ten en marcha un servizo de asesoramento integral aos comercios da vila. A través do programa, o que se busca é darlle facilidades aos comercios para a mellora do rendemento dos seus negocios. A día de hoxe xa hai un total de 70 establecementos adheridos a este servizo. A rede de cidades que camiñan de Portugal visita estes días Pontevedra. Unha delegación dunha trintena de representantes de distintas vilas lusas percorreron a cidade para coñecer o seu modelo urbano. O alcalde de Pontevedra, Miguel Anxo Fernández Lores, animounos a contaxiarse da idea de non ter medo aos cambios. E a rapazada do Colexio Magaláns de Dorrón en Sanxenxo aprendeu hoxe a preparar almorzos saudables. Eles foron o primeiro grupo en pasar por esta iniciativa do Obradoiro de Hostalería do Salnés, onde o propio alumnado ensina aos nenos e nenas hábitos tan bons para a saúde como saborosos. Ao longo das vindeiras semanas, outros centros da zona participarán nesta actividade. Son algúns dos asuntos que imos tratar de contado aquí nas Novas do Día en Canal Rías Baixas. Comezamos. E como víamos en portada, a Confraría de Rianxo veuse obrigada a ter que aplicar un ERTE debido á baixada considerable de ingresos pola alta mortalidade do marisco. A medida afectará a un total de 5 traballadores, 3 administrativos e 2 operarios de lonxa. Aínda que tratou de evitala ata os últimos momentos, o pósito rianxeiro veuse obrigado a ter que aplicar un expediente de regulación temporal de emprego. O ERTE afectará un total de 5 traballadores, 3 administrativos e 2 operarios de lonxa. O principio que levamos de facturación en este trimestre son 100 e pouco mil euros, cando un ano normal serían sobre 1 millón de euros, máis menos. Vémonos a necesidade de facer o ERTE pola actividade que hai. Estamos solo co xeito, que é unha facturación de 2.000 euros diarios, que non nos chega a nada case. O que normalmente nos fai falta para sobrevivir serían sobre 12.000, 12.500 diarios para poder quedar a cero. En principio está feito para longeros, media jornada e oficina, que serían as 3 chavalas que están en oficina, as administrativas e a secretaria. A situación a día de hoxe é catastrófica para os máis de 300 mariscadores cos que conta a Confraría. O marisqueo AP permanece pechado e o da flote ten solicitado o cese de actividade. A actividade é nula no marisqueo. E estamos solicitando o cese de actividade para o marisqueo a flote, en principio sería hasta junio, finais de junio, con opción a prórroga hasta setembro. A mediados de junio farase un muestreo outra vez nos bancos, que a nós o que nos mostros que nos deron a día de hoxe era cría todo o que había, a raíz da mortalidade que hubo todo no inverno, e o marisqueo a pé están hasta setembro parados tamén. Segundo o patrón maior rianxeiro, corren malos tempos para o sector e o futuro parece negro. A verdade que a situación é crítica. Esperemos que de unha vez por todas empecen a ejecutar os cartos eses e empecen a regenerar as rías, porque senón isto non vamos ter o problema a día de hoxe, vamos ter ainda para o ano que ven. Isto ten que empezar canto antes, porque, como ben dicía o conselleiro, no seu día, a corto plazo non hai nada. Pero a largo plazo, se non empezamos inmediatamente, non vai haber nada tampouco.
Malestar en Noia por un novo episodio de turbidez da auga que chega aos fogares a través da rede de abastecemento municipal. Detrás do problema están de novos vertidos que se producen preto do punto de captación do río San Xusto e os arrastres de terras a consecuencia das chuvias. Dende o Concello piden cautela no consumo da auga. Fontes municipais aseguran que non afecta a todas as zonas do municipio por igual e que en algúns puntos do Concello nin se aprecia esa turbidez. Aseguran ademais que as analíticas realizadas marcan parámetros moi por debaixo dos límites permitidos, pero aínda así seguen con preocupación este problema, na busca dunha solución. O alcalde Santiago Freire asegurou que este tipo de episodios prodúcense varias veces ao longo do ano, especialmente no inverno. Segundo el, nos últimos anos reducíronse moito grazas ás melloras realizadas na estación potabilizadora, agardando a que se solucionen dunha vez coa reforma e mellora prevista para a planta, na que Augas de Galicia vai investir 1,3 millóns de euros. Un investimento por parte da Xunta de Galicia que vai a supoñer un investimento de en torno a 1.300.000 euros que vai a permitir optimizar e mellorar o funcionamento desa estación de tratamento de agua potable, mellorando o sistema de tratamento, o sistema de potabilización e tamén permitindo corrixir determinados episodios de turbidez e determinados episodios problemáticos na xestión desa estación de tratamento de agua potable. Este é un investimento que foi axudicado á empresa Espina Obras Hidráulicas. Nas vindeiras datas está prevista manter unha reunión cos titulares da empresa e os técnicos de Augas de Galicia para establecer o cronograma de inicio desas obras e execución das mesmas. Son unhas obras que se van executar ao longo do período estival. Prevese que o arranque das mesmas sea no mes de xuño deste 2024 e estamos seguros que vai a supoñer unha transformación importante no sistema de potabilización que vai a redundar positivamente na calidade de auga que chega aos veciños e veciñas de Noia. Pola súa banda, a Marea ven de facerse eco tamén deste problema, exixíndolle ao alcalde que emita unhas directrices sobre o consumo da auga. O voceiro desta formación, Manolo Seijas, critica a postura do Concello, que pide cautela, pero non informa de se pode consumir ou non a auga. A Marea lembra ademais que nun pleno recente aprobouse unha proposta para mellorar o plan de autoprotección e a vixilancia dos ríos, pero que o grupo de goberno aínda non convocou unha xuntanza relativa a esta proposta. A mellora do vial entre Baión e Andrá suporá un investimento de case 1 millón de euros. O presidente da Deputación de Pontevedra, acompañado polo alcalde de Vilanova e outras autoridades, presentaron á veciñanza da zona o proxecto para construir na estrada EP9701 unha senda peonil e mellorar os pavimentos e servizos desta vía. Foi nun acto na Casa da Cultura de Baión. A intervención céntrase nun treito de case 600 metros que, segundo explicaron, porá fin aos problemas de seguridade viaria nunha estrada na que comparten espazo o denso tráfico rodado con movimento de persoas. A obra conta cun orzamento de 960.000 euros, dos que a Deputación achega o 80%, uns 770.000. Neste sentido, o presidente da Deputación indicou que a execución desta obra supón unha nova mostra do municipalismo que rexe a acción do goberno provincial. Unha actuación, apuntou Luís López, que supón tamén resolver unha demanda histórica en Vilanova cun proxecto, lembrou, paralizado polo anterior goberno provincial presidido por Carmela Silva. Aquí estamos falando de que vimos saldar unha débeda histórica. Estamos saldando unha débeda histórica con Vilanova e que a veciñanza deste concello aquí, por cuestións que xa todos coñecedes, sabedes que no ano 2015, por un capricho, obra adxudicada en contra dos raciocinios e do sentido común. Eu sempre digo que nas administracións debe de premiar e debe prevalecer a institucionalidade, máis alá das cores políticas, pois se deben executar as actuacións. Aquí fostes tremendamente castigados. O BNG leva ao Parlamento Galego varias iniciativas sobre a falta de médicos no Centro de Saúde de Ribeira. Na actualidade hai máis de 3.000 pacientes en facultativo asignado. O colapso afecta tamén os consultorios periféricos e as urxencias do Hospital do Barbanza.
Non é a primeira vez que o BNG leva ao Parlamento galego os problemas coa atención primaria. Desta volta veñen de presentar unha batería de iniciativas ante a situación extrema que vive o Centro de Saúde de Ribeira, con axendas pechadas e longas listas de agarda ante a falla de médicos. A situación extrema, de extremísima gravedade que está a sufrir a falta de persoal no Centro de Saúde de Ribeira. Non só no propio Centro de Saúde de Ribeira, onde hai miles de persoas afectadas pola carencia de profesionais e, polo tanto, vense directamente afectadas porque pechanse as axendas, os profesionais vense obrigados a pechar esas axendas, non poden 4 profesionais ou 5 profesionais, nalgúnas ocasións, atender o cupo de 10 médicos e, polo tanto, as axendas teñen que pecharse, as listas de agarda aumentanse e estamos chegando a unha situación, que os propios profesionais están evidenciando incluso na rúa. O problema non se limita ao Centro de Saúde de Ribeira, senón tamén aos consultorios periféricos, que están a ser cubertos con facultativos de outros centros a tempo parcial. Os centros periféricos, os consultorios periféricos de Aguiño, de Corrubedo e de Palmeira sufriron moi recentemente faltas de profesionais absolutamente xa insostíveis, estuveron moito tempo sin eles. Temos o caso dos veciños de Corrubedo que estiveron mantendo movilizacións durante meses e meses hasta que se lle dotou finalmente de un médico. Pois ben, vemos como meses despois de dotárselle dese profesional xusto antes das eleccións, agora, ao pasar das eleccións, vemos que están outra vez no mesmo caso. No mesmo ou peor, porque hai un baile de profesionais entre os centros, é dicir, os duns centros van cubrir a outros, de maneira que nin se atende un lado, nin se atende a outro. Dende o BNG inciden en que a situación repercute tamén negativamente nas urxencias do Hospital do Barbanza, que xa se atopan saturadas, polo que instan a Xunta a dotar do persoal necesario o Centro de Saúde ribeirense. O Concello de Boiro beneficiarase dunha axuda da Consellería de Emprego e Comercio por importe de máis de 24.000 euros para a contratación temporal de persoas en risco de exclusión social. Esa axuda permitirá a contratación de 2 peóns durante un período de 9 meses. O persoal contratado prestará asistencia ás brigadas municipais en tarefas de limpeza e acondicionamento de espazos públicos, como parques e outras zonas de paseo e tránsito peonil. A selección do persoal realizarase a través das oficinas do Servizo Público de Emprego de Galicia. Máis asuntos, o Concello da Pobra ten en marcha un servizo de asesoramento integral aos comercios da vila. A través deste programa, o que se busca é darlle facilidades aos negocios para mellorar o seu rendemento. A Concellería de Promoción Económica iniciou o pasado mes de abril un programa de apoio e asesoramento integral individualizado aos negocios da vila, co fin de mellorar a súa rentabilidade, o entender dende o Concello que o tecido comercial é unha parte fundamental da economía dun pobo. Temos un forte apoio e un apoio decidido ao que é o comercio de proximidade, ao comercio polo miúdo, porque pensamos que é unha parte fundamental da nosa economía e que sirven para dinamizar as nosas vilas. Por iso, dende abril, puxemos en marcha un programa de asesoramento individualizado para o comercio. O comercio maioritariamente está resentado por mulleres que é necesario conciliar e que teñen moi poucas horas, porque é moi amplio o horario de apertura das tendas, pois que teñen poucas horas para formarse, para modernizar, para saber cales son as tendencias ou novedades que se están levando polo mundo adiante do comercio, no pequeno comercio. O servizo que se realiza de xeito gratuito inclúe diversos aspectos, como o caso da decoración de escaparates, a xestión económica ou mesmo a relación con proveedores. Fago un análisis previo a nivel profesional das infraestructuras que teñen, de como promover mellor o seu produto, facer un estudio do visual, da decoración, do escaparatismo, da súa estrategia de marketing. E na segunda visita o que fago sae un estudio xa por escrito das melloras que se poden facer, de como poden potenciar os seus servicios, o seu produto, cales poden incorporar para ampliar o abanico de posibilidades de maiores ventas, como conseguir mellor target ou mellores clientes para certos produtos, e logo axudarlles un poquinho máis profesionalmente en atención ao cliente, como levar unha mellor xestión do programa informático, e logo xa a nivel infraestructuras de como mellorar o espacio comercial. A día de hoxe xa hai un total de 70 negocios adheridos a este servizo e a súa experiencia é do máis positiva. A miña experiencia con Cani é unha maravilla. Eu de escaparate non tiña nin idea e, algunhas cousas que me foi dicindo, si as fixen completamente, e sí. A verdade é que
a súa colaboración e as súas cousas que di, vamos, todo perfecto. Vilanova será de novo o punto de partida da ruta Quetzal. Ampliamos despois da publicidade. Pois aquí continuamos nas novas do día en Canal Rías Baixas. A rede de cidades que camiñan de Portugal visita estes días Pontevedra. Unha delegación dunha trintena de representantes de distintas vilas lusas percorreron a cidade para coñecer o modelo urbano. O alcalde Miguel Anxo Fernández Lores animounos a contaxarse da idea de non ter medo aos cambios. A rede de cidades que camiñan de Portugal visita estes días Pontevedra. Unha delegación de representantes das vilas que a forman coñeceu sobre o terreo o modelo pontevedrés. O noso proxecto é un proxecto dinámico, eso os xornalistas saben, non? Estamos sempre adaptándonos á realidade, aos cambios que poida haber, aprendemos absolutamente de todo o mundo, por lo tanto tamén nos interesa conocer as vosas preocupacións e todas as en fin, os movimentos que fagades de cara á mellora da calidade de vida da xente, e estamos encantados de que estedes aquí e de poder servir de inspiración. Fernández Lores trasladoulles os distintos elementos e dinámicas que fixeron posible o cambio no modelo urbano de Pontevedra. Pola súa banda, a presidenta da rede recoñeceu que o futuro das cidades portuguesas presentase como un desafío. Problemas comuns, e sabemos que os desafios passam justamente por duas palavras-passe. Primeiro, pela descarbonização e segundo, pela humanização. E sabemos que a saúde pública é o nosso objetivo. Nós não queremos revolucionar as cidades ou transformar as cidades por motivos de mobilidade, por motivos de desenho urbano. Queremos porque também, como vocês fizeram aqui em Pontevedra, queremos dar mais qualidade de vida aos cidadãos e queremos ter um espaço público que seja inclusivo, confortável e para todos. Así as cousas, Teles apuntou que a intención é tomar o traballo realizado en Pontevedra como exemplo a seguir para poder estar á altura dos novos desafios. E também sair daqui com a mensagem aos nossos políticos, estão aqui vários, que não podem ter medo, que devem ter um caminho, uma estratégia e devem ter um plano. E depois desse plano, sim, com a ajuda dos técnicos, vamos com certeza também trabalhar a grandes velocidades para acompanhar os ritmos que já tem Pontevedra, que é para nós, de facto, uma cidade que nós gostamos muito, onde nos sentimos bem. A delegación da rede de cidades que camiñan de Portugal mantivo onte un encontro con técnicos municipais. Hoxe, ademais dunha conversa co alcalde, puideron pasear pola cidade para ver na práctica algunhas das medidas aplicadas en Pontevedra. Vilanova será de novo punto de inicio dunha nova edición da Ruta Quetzal. Trátase dunha expedición de 13 días por España e Portugal. Nela van participar uns 200 mozos chegados de todas as comunidades, entre eles un pequeno grupo de rapaces dos municipios que forman parte de Mar de Santiago. Aproveitarán a súa estadía no Salnés para enchouparse da cultura da zona, mesmo incluso aprendendo a mariscar. Vilanova converterase de novo no punto de partida da Ruta Quetzal, creada polo xornalista Miguel de la Cuadra Salcedo no ano 79. Uns 200 mozos chegados de toda España arrancarán dende aquí o 29 de xuño a súa aventura, entre eles un grupo de rapaces dos 4 concellos que integran Mar de Santiago. O percorrido arrancará aquí en Vilanova, pero percorrerá tamén Catoira, Valga e Pontecesures. Tamén viaxarán ata as Cíes e Baiona e dende alí saltarán ata Lisboa. Es la edición número 34, como habéis dicho, pues de este programa que fundó mi padre, Miguel de la Cuadra Salcedo, en el año 79. Comentábamos antes que se cumplen 45 años, nada más y nada menos, de esas expediciones. Expediciones pues que lo que han hecho ha sido tener en común pues promocionar la historia, la cultura de España, de América, a través precisamente de la juventud. E con ese mesmo espírito emprenderán a súa andaina neste 2024, sen ir máis lonxe, mariscando en Vilanova. Ademais, esta edición une a Ría da Arousa coa Ruta da Prata e a Ribeira Sacra. Aquí, en la entrada de lo que es el Mar de Santiago, y en una edición muy especial, porque es una edición que va a conjuntar y unir lo que es nuestra ría con otro paraje acuático, digamos, excepcional, como é a Ribeira Sacra. Unha iniciativa coa que colabora tamén Turismo de Galicia, que concibe esta actividade como un gran elemento de promoción turística e cultural para a nosa comunidade. Porque é certo que estes rapaces
que este ano van participar na Ruta Queixal, alrededor de 200, son 2000 se contamos as 5 edicións nas que leva colaborando a Xunta de Galicia a través de Turismo de Galicia, pois se van convertir en uns prescriptores estupendos. A Ruta Queixal conta tamén co apoio da Deputación de Pontevedra. A súa vicepresidenta destaca o papel privilexado que terá a nosa contorna nesta expedición. Estamos hablando del Mar de Santiago, de Valga, Pontecesures, estamos hablando de, por supuesto, Vilanova, poder ver las mariscadoras aquí al lado, hablar de Valle Inclán. Que Valle Inclán terá este ano o seu espazo na ruta, coincidindo cos 100 anos da publicación de Luces de Bohemia. Será o 30 de xuño, xusto un século despois, cando o grupo participe nun acto no Auditorio Vilanovés. A rapazada do colexio Magaláns de Dorrón en Sanxenxo aprendeu hoxe a preparar almorzos saudables. Eles foron o primeiro grupo en pasar por esta iniciativa do Obradoiro de Hostalería da Mancomunidade do Salnés, onde o propio alumnado ensina aos nenos e nenas hábitos tan bons para a súa saúde como saborosos. Ao longo das vindeiras semanas, outros centros da zona participarán nesta actividade. De feito, sen ir máis lonxe, mañá mesmo será a quenda da rapazada do colexio da Armenteira de Meis. Hoxe botaron a andar os almorzos saudables que impulsa o Obradoiro de Hostalería da Mancomunidade do Salnés. Nesta primeira xornada foi a rapazada do colexio de Magaláns en Dorrón o que participou na actividade. Estamos facendo pois un curso de hostelería para aprender a cociñar e para aprender a servir platos. Primeiro hice unha pizza, despois hice un bollo e despois fixe as bebidas. Pero o menú isto importante está composto por ingredientes saudables, porque nesta actividade nada é o que parece. Por exemplo, un biscoito como este pode ter o calabacín como ingrediente principal. Do que se trata é de que a rapazada vai aprendendo vos hábitos á hora de alimentarse. Sí, ademais, cando forman parte activa do proceso, é dicir, cando eles fan as súas propias pizzas, din, isto fixeno eu, e para eles é un orgullo tamén. E o tema de facerlle moitas cores, un poquinho de vexetais pois vermello, outro pouco verde, pois sempre lle dá máis colorido e sempre lle dá máis ganas de poder comelo despois. Entonces, eles, estou segura de que despois as súas pizzas con vexetais, o seu propio pan, o seu zume, van a tomalo, seguro, se non todo, un pouquiño. A rapazada tivo oportunidade de cociñar unha pizza de vexetais, facer pan e preparar un almorzo nun buffet a base de froitas e lácteos. A actividade rematou aprendendo a poñer a mesa como nun auténtico restaurante. Un xeito tamén de ir familiarizando a todos estes pequenos cun sector laboral con moita demanda na comarca. É moi interesante que os nenos realmente coñezan pois como é o mundo da hostelería. Realmente o Salnés é unha potencia turística e vai facer falta nun futuro man de obra cualificada. Moitos destes nenos pois despertaron gusto pois por como se elaboran os platos, como funciona unha cociña a nivel profesional, esa primeira experiencia de facer eles as súas recetas, inda que sexa unha pizza ou un desayuno saludable, pois é algo que van a recordar o resto da súa vida. Por aquí pasarán nas vindeiras semanas outros grupos de nenos e nenas de outros centros, unha actividade coa que colabora tamén o Concello de Sanxenxo, destacando a importancia de que a rapazada tome conciencia destes hábitos saudables. Creemos que é bastante importante que os nenos, dende ben cativos, aprendan os hábitos saudables tamén dentro da alimentación. Entonces, en colaboración coa Escola de Hostelería, pues vamos aí levando os coles. Ademais, esta actividade ábrese a outros concellos da comarca. Sen ir máis lonxe, este xoves pasará por aquí o cole da Armenteira de Meis. E o Pazo de Goiáns, en Boiro, acolleu durante toda a xornada o Campeonato Barista de Centros de Educación Especial. Nesta segunda edición foi o Colexio Manuel López Navalón de Santiago o que conseguiu facerse co premio grazas ao bo facer dos alumnos de Hostalería e Restauración. As probas consistiron na elaboración de distintos tipos de café por parellas, 2 expresos, 2 capuchinos e 2 cafés especiais sen alcohol. Ademais dos participantes no concurso, o resto dos alumnos asistentes participaron nos obradoiros de galletas e de coctelería que se desenvolveron ao longo da mañá. Pois seguimos falando de cuestións sociais. As deputadas socialistas no Congreso, Paula Fernández e Montserrat García, visitaron o Centro de Atención Integral de Amicos en Boiro. Ali recolleron as demandas da entidade para mellorar a calidade de vida das persoas con discapacidade e tamén para as súas familias e favorecer a súa inclusión na sociedade.
Amico recibiu a pasada tarde a visita de dúas deputadas no Congreso. Paula Fernández e Montserrat García coñeceron as instalacións do Centro de Atención Integral en Comoxo, que conta coa máis avanzada tecnoloxía tanto na área de rehabilitación como na aula de estimulación sensorial. Para coñecer en primeira persona as demandas, creemos que como diputadas tenemos que ser coñecedores de primeira mano de lo que se está haciendo en el territorio para poder después ayudar a resolver cualquier tipo de demanda o cualquier tipo de oportunidad que se pueda ir generando en torno a ellas. Siguen a máis, polo que me estaban comentando fai un momento, siguen a máis, van mellorando cada vez máis e a verdade é que están traballando por unha integración, por unha que sexa realmente, como digo eu, unha integración real e efectiva. Non? Ademais de visitar o centro, as deputadas tiveron ocasión de escoitar as reivindicacións das persoas con discapacidade e as súas familias a través de Amicos. Agradecerlle que dous diputados nacionais do PSOE se acerquen aquí e, sobre todo, se acerquen a unha organización tan de base a escoitar necesidades e, sobre todo, como crear e como levar iniciativas que poidan evolucionar e transformar os modelos de servicios sociais cara a algo máis cercano ás persoas e que permitan evolucionalo cara a unha plena integración das persoas con discapacidade. Durante a visita estiveron acompañadas polo concelleiro de Política Social e o alcalde de Boiro, quen quixo agradecer a importante labor que desenvolve a entidade en favor da igualdade e inclusión plena a través dos distintos programas que desenvolve. Un modelo e un exemplo de asociación non só a nivel de Galicia, senón tamén de toda España, e, bueno, darlle os parabéns e as gracias por estar hoxe aquí para ver este modelo de asociación, unha asociación moi dinámica que, bueno, que está innovando cada 2 por 3 e, bueno, un modelo a seguir neste tipo de institucións, non? E o Concello de Noia abre o prazo de inscripción para os campamentos de verán. Este ano serán gratuitos grazas a unha subvención do Plan Corresponsables. Distribuiránse en 6 quendas e terán prioridade os empadroados no municipio. Novidades no Plan Concilia do Concello de Noia para este verán. Os campamentos serán gratuitos posto que o Concello resultou beneficiario dun axudado Plan Corresponsables. Distribuirase en 6 quendas entre o 24 de xuño e o 6 de setembro e ofrecerá servizo de madrugadores e saída tardía. El horario es de 10 a 2. Tenemos el horario madrugadores de 8 a 10 y el de tarde de 2 a 3. También es cierto que si hay algún grupo de padres que por alguna circunstancia empiezan a trabajar a las 8 de la mañana y tienen que dejar a los niños a las 7:30, se va a dar ese servicio. Bien, el plazo de inscripción abrirá mañana hasta el 5 de junio. Se podrá presentar por registro de entrada o por la sede electrónica. Tenemos 430 plazas en total, repartidas en quendas. Este año, como novedad, deciros que va a ser gratuito. Va a ser gratuito y vamos a explicar por qué. Porque no vaya a ser que el próximo año tengamos que cobrar y se diga por qué un año sí y otro no. Vale, este año por primera vez se pidió una subvención a la Xunta de Galicia, que es el Plan Corresponsables, que hasta ahora no se pedía. Terán prioridades empadroados en Noia. En un principio tan só se permitirá a inscripción dun neno por quenda, excepto que traballen os dous pais. O Concello reforza así a súa aposta pola conciliación, estendendo a non só a períodos non lectivos, senón que tamén ofrecerá actividades de lecer durante o curso fora do horario escolar. Ademais destes campamentos que están dentro desa subvención que falaba antes Marisol, tamén vamos a contar con días de celebración de días de en períodos lectivos, pero en horarios non lectivos. Tamén como parte desa conciliación está, neste caso, dentro, como decía antes, dese período sí lectivo, pero en horario non lectivo, non? Dan resposta así ás demandas das AMPAs que levan anos colaborando estreitamente co Concello para sacar adiante os campamentos e ampliar os servizos de conciliación no municipio. Os Coribantes actuarán este sábado no Teatro Principal de Pontevedra. A cidade será o punto de partida da súa nova xira Seguir Soñando, un espectáculo no que presentarán un novo repertorio acompañado tamén de diferentes danzas do mundo. Sempre tenemos danzas de outros países como Irlanda, danzas árabes, andaluces incluso,
vamos xogando un pouquiño co tema de non só música, sino a visualización para nós é moi importante. Aquí pois vamos a meter novas pezas, novas ideas e incluso en un novo repertorio que ven de atrás, que buscamos a forma de que esas cantigas incluso que van a cantar este grupo que temos agora que se chama Entre Elas, cantigas antigas que xa estaban casi olvidadas por a xente maior, pois volvemos a recuperar unhas cantas e vamos a meter neste espectáculo esas cantigas. El arte en la calle é o primeiro disco do pontevedrés Adrián Torres. Despois de anos tocando versións, pouco antes da pandemia empezou a darlle forma ao que é o seu álbum de debut, unha obra na que pon voz e música ás súas vivencias persoais e que presentará o vindeiro 25 de maio no bar Ospa en Vilalonga, en Sanxenxo. Así sona El arte en la calle, o tema que dá nome ao primeiro disco do pontevedrés Adrián Torres. Cantante callejero que regalas tu arte y vuelven a echarte las fuerzas del orden, poeta incansable. Ve agora a luz, pero é froito dun longo traballo que se remonta incluso antes de que a pandemia da COVID-19 paralizara o mundo. Un poquinho antes, despois tivemos que parar pola pandemia e todas estas cousas, pasaron determinadas cousas e ao final empecé a gravalo noutro sitio e bueno, conseguín gravalo por fin. Para pelear contra el mundo. É o seu primeiro disco, pero Adrián Torres non acaba de chegar ao mundo da música. Despois dunha década tocando versións das cancións de outros artistas, decidiu que xa era hora de dar voz ás súas experiencias. Pois hai unha chacarera, hai un tango, hai tamén varias cancións, pero bueno, todas elas saen de vivencias personais de todos estes anos, non? Tocando en bares, tocando na calle, como quen di. Das súas vivencias e tamén das dos que o rodean. Por exemplo, en El arte en la calle, Adrián Torres inspírase na vivencia dun amigo músico. Es frío en las venas y aún te queda fuerza para otra canción. Botárono da calle por tocar, porque non quedaba bonito alguén tocando na calle, entón enfadeime e compuxen esa canción, non? El arte na calle. O artista encara o verán con ganas. Volverá co seu primeiro disco baixo o brazo a moitos dos sitios que o viron tocar temas doutros. Este ano levo todo meu, e bueno, a xente que decidiuse por apostar polo que estou facendo agora e polas miñas cancións, os que están decididos a invertir en eso. Perfecto, empezarei por zona de Salnés, por supuesto, Pontevedra, Vigo, onde vayan salindo os concertillos, vaya. Pero antes, a primeira parada será o vindeiro 25 de maio. O bar Ospa en Vilalonga collerá a posta de longo de El arte en la calle nunha presentación que promete ser unha festa. Vamos varios percusionistas, vamos con Chavo, a flauta, levamos unha increíble corista, levamos un baixista brutal, un teclista, o sea, levamos a banda completa. Tócame va tomando el sol, el ojalá de Silvio, quien fuera en tu voz, el recreo de Vega o Playa Girón, quien supiera cantarle a la vida. E antes de marchar, pádel, porque Pontevedra ultimos preparativos para acoller o campeonato a un Pádel Galicia, unha cita que reunirá na cidade algúns dos principais xogadores a nivel mundial. Desenvolverase do 24 ao 30 de xuño con base no recinto feiral. A parte deportiva completarase cunha ampla proposta de lecer. Haberá sorteos, charlas, zonas para as marcas participantes e mesmo un espazo con food trucks. A programación inclúe un concerto venres 28 con Celtas Cortos, La Frontera, La Guardia e DJ Jorge Cremades. Ademais, celebrarase un torneo de pádel amateur, Copa de Campións, no que poderán participar membros de todos os clubes de Galicia. Y en el Pazo, paralelamente, vamos a montar 3 pistas de pádel. En esas 3 pistas de pádel, ¿qué vamos a hacer? Pues estar interactuando todo el rato con todo el mundo que participe en la feria, ¿vale? Pues desde clinics con los mejores jugadores del mundo, David se encargará de presentaros todo el programa de estos días,
clinics, vamos a tener sorteos en pista, va a haber partidos de demostración, bueno, muy curiosos, que ahora los comentará también. Y, en fin, al final lo que tratamos es de, lo que os decía, de generar unas sinergias enormes entre unas cosas y otras de las que estamos haciendo, con el ánimo de que todo el mundo esté satisfecho, que todo el mundo se lo pase muy bien y que a todo el mundo le vaya muy bien. Todos os que facedes pádel non é ningunha novidade, non vos descubro ningunha novidade se vos digo que é un deporte con alta demanda social que permite practicar deporte dun xeito saudável e dun xeito divertido e de lecer, e agardamos que vos atopedes en Pontevedra como a vosa casa. Se trata de dinamizar la provincia y se trata de crear un binomio perfecto entre lo que son las iniciativas privadas y las administraciones públicas. Nosotros tenemos que dinamizar el territorio, tenemos que dinamizar la provincia y consideramos que el deporte es un vehículo tractor de toda esa dinamización y no podemos hacer más que apoyarlo. Pois hoxe despedimos as novas xogando ao pádel, máis en canalriasbaixas.com e tamén nas nosas redes sociais. Como sempre, graciñas por estaren aí.